Isabel, 70 anos. Ola, chamo Maruxa e teño 43. Para min unha oportunidade de negocio, un pouco máis. E para mí significa que a xente pode... Imagino que cando fai o camiño, pois, que lle aporta sonar, naturaleza, máis ou menos eso. Porque creo que a xente sinte paz a facer o camiño en compañía ou solo, conocer sitios novos e tamén pola fe que pode ter moita xente. Creo que é unha alternativa de facer turismo mezclado con un pouco de deporte, todo moi que engancha, que ten algo moi emocionante, pasar moito tempo en solitario e ten que ser moi placenteiro. Para sitio por onde pasa, eu supoño que é máis humano. Eu creo que é máis cultural e humano para a xente que o fai. A ver, de momento aquí está empezando a haber peregrinos polo camiño este, non? Pero de momento, bueno, bastante respetuoso. Sempre algún, pero como os locales. Sempre bastante se despista, pero en general teñen bastante cuidado. Si, eu tamén coincido, porque en general teñen bastante cuidado. Que fai falta? Pois máis sitios onde poda parar a xente, máis albergues, onde poda dormir, onde poda xearse e onde poda descansar. Sí, e despois o que teña cada pueblo de aquí ao redor, o paso o camiño, pois potenciar a riqueza que teña cada lugar, pois se ten rutas chulas de turismo, se ten monumentos bonitos que ver, ou se ten, bueno, pois experiencias que vivir en cada un dos sitios por onde pasan, non? Potenciar todo un pouquiño eso. A xente do lugar. Aquí calquera cousa que poñen vai ser bo porque non temos nada. Pois non, boa sorte ao que faga o camiño, que pase moi ben. Que veña todo o que queira. Penso que sería interesante que non fora toda concentrada en un único mes ou dous, que senón que sea máis espaciado no tempo, xa.